Bos días a todos, grazas pola súa atención. Volvo a comparecer para dous asuntos. En primeiro lugar, dar conta da situación epidemiolóxica de Galicia en relación co coronavirus e, en segundo lugar, tamén analizar as medidas aprobadas onte polo Goberno central que se refiren á reactivación económica e á reactivación social no Estado e, en consecuencia, na Comunidade Autónoma de Galicia. A día de hoxe hai 482 pacientes hospitalizados nos hospitais da comunidade autónoma. 73 desos pacientes están nas unidades de cuidados intensivos e 2.971 están sendo atendidos nos seus domicilios. Temos en total xa 547 falecidos. Insisto moito na cifra de falecidos porque é a cifra, sin ningunha dúbida, que non ten solución nin alternativa. Non podemos esquecer en ningún caso a xente que morre, que morreu e que lamentablemente aínda en algún caso seguirá morrendo polo virus. Son 547 personas con nomes e apelidos, son 547 familias que perderon para sempre os seus seres queridos e creo que non debemos esquecer isto. En primeiro lugar, por respeto ás víctimas, por respeto ás súas familias, e porque aínda que controlemos a pandemia sigue existindo o risco de amenaza para todas as personas. Polo que hai que seguir, insisto, mantendo as precaucións. O distanciamento social. Sin distanciamento social, o resto das precaucións terán menos impacto sanitario. Distanciamento social, medidas de hixiene, medidas de protección, en definitiva, medidas que vostedes coñecen e que estou convencido que todos vostedes implementan. En todo caso, a pesar destas cifras, seguimos nunha fase descendente do número de personas hospitalizadas, de número de personas nas unidades de cuidados intensivos e de número de persoas nos seus domicilios como consecuencia da sintomatoloxía viral. Seguimos a incrementar, en segundo lugar, o número de test realizados para diagnosticar de forma axeitada a poboación. Por unha banda, para detectar, como digo, e diagnosticar os posibles infectados a través dos métodos analíticos máis fiables, é dicir, das PCRs e tamén dos test de dobre banda. Son, sin dúbida, os máis eficaces que dispoñemos na ciencia e, sin dúbida, seguimos priorizando o cribado das residencias da terceira idade, dos usuarios desas residencias, dos usuarios das residencias de discapacidade e, por suposto, tamén dos traballadores sociais e sanitarios. Por outra banda, coñecer o grado de difusión do virus, estamos realizando, como saben, un test epidemiolóxico, cos tests que nos facilitou o Goberno central, e en total de número de test xa realizados na comunidade autónoma ascende á cifra de 125.000 tests, dos cuales máis de 93.000 son PCRs, 9.700 test de dobre banda, por lo tanto estamos con máis de 100.000 test de diagnóstico e 21.000 test son de anticorpos totais, é dicir, os test epidemiolóxicos aos que facía referencia. Por último, desde o punto de vista sanitario tamén é destacable a baixada de contaxios nos domicilios. Unha vez feita a actualización completa da situación das persoas que estábamos dando como persoas en domicilio, unha vez revisada a súa historia clínica e vendo o número de personas que xa están dadas de alta, o certo verdade é que a cifra de curados de 5.393 que estaban a cifra de contaxiados en domicilio baixa de unha forma exponencial case a metade e, polo tanto, solamente hai en domicilio 2.971 personas. O que nos fai chegar a unha conclusión que, sin dúbida, é a conclusión máis feliz. A cifra de curados en Galicia son de 5.393, sustancialmente superior á cifra de casos activos que ascende a 3.526. Estamos, polo tanto, nunha fase clara de mellora dos indicadores e unha fase moi clara de ir vencendo esta pandemia, polo menos nesta primeira parte. Que empezou no mes de marzo. Sin dúbida, contar con esta capacidade de diagnóstico, casi 100.000 test de diagnóstico entre PCRs e test de dobre banda, e poder reaccionar de inmediato será fundamental para afrontar o paso á reactivación o paso da reactivación da que tanto se está falando. Ayer conocimos precisamente el plan del Gobierno central para afrontar la llamada desescalada, es decir, la reactivación económica y social. Estudiamos el alcance y contenido de ese complejo documento, lo seguiremos haciendo y seguiremos reflexionando sobre su alcance y contenido, pero tras un primer análisis, debemos decir que es un plan con algunas luces y con muchas sombras. Con luces porque, sin duda, el Gobierno central ha hecho por primera vez un esfuerzo para intentar clarificar el horizonte y ofrecer el primer plan de lo que llaman desescalada. Porque creemos que es correcto, y así lo habíamos pedido, que se lleve a cabo de una forma gradual. Creemos que es correcto que se lleve a cabo desde el punto de vista temporal con periodos de 2 semanas. Esto también era lo que planteamos por parte de la comunidad autónoma después de la propuesta de los técnicos que asesoran a la Xunta de Galicia. También creemos que tiene luces porque ha sido sensible a algunas de las peticiones que creíamos y seguimos creyendo, y por fin hemos conseguido se aprueben, como es abrir el comercio con cita previa, entendiendo que esto se aplica a los talleres y a los concesionarios de automóvil, o también el hecho de que el Gobierno haya aceptado realizar deporte individual sin contacto. También consideramos correcto, y así lo habíamos reclamado las comunidades autónomas, que se lleve a cabo de forma parcialmente asimétrica. Nos gustaría que fuese asimétrica de verdad, pero al menos parcialmente asimétrica, dependiendo de la situación de cada territorio, parece que se va a implementar. Y porque creemos, cuando menos, que pretende ofrecer un marco para superar el confinamiento que, en nuestra opinión, sigue sin ser lo suficientemente explícito como los marcos de reactivación económico-social que están aprobando nuestros aliados y nuestros vecinos europeos, Portugal, Francia, Alemania, Italia y otros países del norte. Por eso, también creemos que este documento y este acuerdo del Consejo de Ministros tiene, lamentablemente, muchas sombras. Primero, porque entiendo que se ha hecho claramente sin dar traslado a las comunidades autónomas. Y lamentablemente las comunidades autónomas nos hemos enterado de este plan después de que fuese publicado por parte del Gobierno. Las comunidades volvemos a tener un papel absolutamente testimonial. Llevamos 7 conferencias de presidentes, más de 28 horas de reunión con el Gobierno central y las comunidades autónomas entre sí, y ni siquiera tenemos claro cuál va a ser nuestro papel en la aplicación de este plan de reactivación. El plan, pues, no ha sido negociado, ni mucho menos consensuado con las comunidades autónomas. No ha sido presentado en ninguna de las conferencias de presidentes que hemos celebrado y, desde luego, Galicia no lo puede avalar. No lo puede avalar porque tiene serias lagunas de eficacia y serias lagunas de utilidad. El plan, en nuestra opinión, es, en este sentido, confuso y discrecional. Es necesario y estamos a tiempo de solventar las incógnitas. Y yo espero que las podamos despejar en los próximos días. En primer lugar, la incógnita fundamental, que son los parámetros y las variables sanitarias que se van a utilizar para poder avanzar en las fases que señala el Gobierno central. Galicia valora positivamente que algunos de los indicadores que habíamos planteado se incluyan, indicadores sanitarios se incluyan en el documento, como por ejemplo la vigilancia de la capacidad asistencial en cada área sanitaria, o como haber atendido nuestra petición de que se tenga en cuenta el número de PCRs que realiza cada servicio de salud. Pero advertimos que esto se hace de forma genérica y que no se concreta el punto de corte. Es decir, Non sabemos a partir de qué datos sanitarios el gobierno va a autorizar en cada territorio la siguiente fase para la apertura económica y social. Desconocemos, pues, cuáles son los criterios sanitarios exactos a los que los territorios nos tenemos que someter para obtener un resultado objetivo e incuestionable y que no dependa de la voluntad de interpretación del Ministerio de Sanidad, es decir, del Gobierno central. Echamos de menos que no hay tampoco ningún objetivo serológico que pudiese ayudar al cambio de fase. No se concreta en el documento para qué valen, pues, los test epidemiológicos que está iniciando el Gobierno su ejecución y que la Xunta de Galicia ya tiene muy avanzado. Si no valen los test epidemiológicos, que son los que miden la circulación del virus en cada territorio, ¿para qué los hacemos? También lamentamos que no se considere, como así propusimos la mayoría de las comunidades autónomas, el área de salud y no la provincia. Porque la unidad que medimos, la unidad de capacidad, es el sistema sanitario, no un sistema administrativo. Y en consecuencia, la unidad para las fases no pueden ser las provincias, sino las áreas sanitarias. También nos parece que debería de hablarse de los servicios de urgencias y de emergencias, de la capacidad de estos servicios para atender los casos de COVID-19. No solamente el número de UCIs o el número de camas hospitalarias o los centros de atención primaria, también de una forma muy especial los servicios de urgencias y de emergencias y su dimensionamiento, porque son a ellos los que llega, en primer lugar, los casos una vez que se complican. Por otro lado, también se somete a la discrecionalidad la valoración de los criterios sociales que puedan condicionar las aperturas y los cierres, cuando entendemos que lo lógico es clarificar con atención los criterios sociales. De la misma forma que se debe de acreditar, y vuelvo a insistirlo, con sumo rigor y con absoluta objetividad, cuáles son los cortes desde el punto de vista sanitario a partir del cual un territorio puede ir abriendo paulatinamente o, por el contrario, si no cumple esos criterios objetivos, tendrá que ir confinando otra vez y volviendo hacia atrás. También hace falta despejar incógnitas sobre la indefinición que existe de los criterios de reapertura en distintos sectores económicos. Hay indefinición en el comercio, en la actividad pesquera, en el rural, en la restauración. En fin, hay un sinfín de microrrealidades que tienen que tener respuesta y a las que hay que ajustarse. Debemos despejar incógnitas asimismo sobre las contradicciones que figuran en el plan. Por ejemplo, que en la fase 1 se pueda ir a una terraza a tomar algo con un familiar y, sin embargo, no se pueda entrar en casa de ese familiar. O, por ejemplo, en los sectores hoteleros, que se les implemente su apertura, pero como consecuencia de la movilidad provincial no puedan ir personas de otras provincias a esos hoteles los fines de semana o solamente puedan ir aquellas personas por razones de trabajo. Y debemos también, en nuestra opinión, despejar las incógnitas sobre la duración del estado de alarma. Difícilmente podemos hablar de pasar a la normalidad si tenemos una situación de excepcionalidad. No podemos mantener sine die un mecanismo tan excepcional en democracia como el estado de alarma. En resumen, hay en el plan mucho enunciado y muy poca letra pequeña, que es absolutamente imprescindible para precisar y para clarificar. Y hay muchas más preguntas que la gente se está haciendo, nos estamos haciendo. Espero que más pronto que tarde vayamos conociendo las respuestas a todas las dudas que la gente se hace, nos hacemos. Y espero que se clarifiquen cuestiones que hoy parecen bien difíciles de entender. Esta es una primera valoración y habrá tiempo para analizarlo de manera pormenorizada, pero hay varias cuestiones que queremos poner encima de la mesa para finalizar. Primero, la necesidad de replantearse la movilidad provincial, que es una figura administrativa creada en 1833. Extender este criterio hasta el 22 de junio, como mínimo, no parece razonable. El que Un ciudadano de Pontevedra no puede salir de la provincia de Pontevedra hasta el 22 de junio. No tiene ninguna justificación sanitaria, ni ninguna justificación epidemiológica. Dos provincias en la misma situación epidemiológica no deberían verse sometidas a una restricción que va a durar casi 2 meses más. Pueblos, como saben, que están divididos entre dos provincias. Familias que podrían tener contacto si residen en la misma provincia, pero no van a poder tener contacto si residen en provincias distintas. Para que se hagan una idea, el 10% de la población gallega reside en municipios lindantes con términos provinciales. Es decir, 267.000 gallegos viven en 70 municipios que son municipios limítrofes de las provincias gallegas. La clave, pues, no es una delimitación administrativa de 1833. La clave es si los municipios limítrofes de distintas provincias tienen la misma situación epidemiológica, lo lógico es que pueda haber circulación de personas entre ellos. Lo lógico es que si dos provincias en su totalidad, todos sus municipios tienen una situación epidemiológica similar, pueda haber una absoluta circulación entre todas las municipios que conforman esas dos provincias. La clave es que si en las cuatro provincias gallegas la situación epidemiológica es igual, lo lógico es que pueda haber movimientos entre las cuatro provincias y no esperar como mínimo hasta el 22 de junio para entrar en una provincia o en otra. Otra cosa que se echa en falta es un tratamiento específico para el rural. Este plan está pensado en realidades urbanas y no en realidades rurales. Más de 140 municipios gallegos en este momento no tienen un solo contagiado, lo cual significa que podrían pasar como mínimo de forma directa a la fase 3 y sin embargo tendrán que esperar semanas para conseguir lo que epidemiológicamente ya tienen hoy garantizado. Entendemos que el Gobierno ha perdido una oportunidad de consensuar el documento entre aquellas autoridades públicas que tenemos que ejecutarlo y sobre todo entre aquellas comunidades autónomas, todas ellas responsables de nuestros servicios de salud, es decir, de los pacientes, en definitiva, de los ciudadanos. Este tiempo, entiendo yo, espero que estemos a tiempo de rectificar y de corregirlo. El documento presentado ayer por el presidente del Gobierno debería de ser un punto de partida. Y yo espero que nos lo deje mejorar, y que nos lo deje mejorar por el interés del propio Gobierno, por el interés de los ciudadanos y por el interés de Galicia y de España. Estamos juntos en esto, lo hemos estado desde el principio. El objetivo del Gobierno lo compartimos, lograr una desescalada segura, prudente, progresiva y eficaz. Las comunidades hemos venido demostrando lealtad y responsabilidad siempre. Los ciudadanos se han venido comportando de una forma exquisita, con una responsabilidad histórica. Y el Gobierno no puede actuar de espaldas a los responsables sanitarios del Estado. No puede actuar de espaldas a los representantes ordinarios del Estado en las comunidades autónomas. El Gobierno se equivoca si cree que las comunidades autónomas no somos colaboradores. Somos colaboradores necesarios e imprescindibles para poder entre todos acertar ante una situación, la más compleja sin duda, que hemos recordado en nuestras vidas. Estamos, pues, a tiempo de trabajar juntos y este es nuestro planteamiento. Definir la mejor reactivación social y económica es la tarea. Y para esta tarea no es bueno hacer oídos sordos aquellos que gestionamos la realidad y aquellos que somos responsables de la sanidad constitucional y estatutariamente. Podemos avanzar durante estos días y aprobar el plan definitivo, por ejemplo, en la próxima conferencia de presidentes, el próximo domingo. Estamos y entramos en una fase crucial de la respuesta a la pandemia y la mejor manera de afrontar con acierto es trabajar de forma coordinada, de forma leal y no a golpe de imposiciones del boletín oficial a través de órdenes ministeriales que salen de forma continuada y constante, unas que modifican a las otras, unas que complementan a otras y, en definitiva,. En una situación de una enorme improvisación. Moitísimas gracias pola súa atención. Esta é a valoración do Goberno da Xunta de Galicia no ámbito da lealdade institucional que vamos a seguir practicando, pero tamén no ámbito da responsabilidade que temos para defender os intereses de Galicia, para defender os intereses das familias e dos traballadores galegos e para defender, en definitiva, aquelo no que creemos. Creemos que este plan ten que ser modificado e por eso este plan non conta co respaldo da Xunta de Galicia, porque se fixo a espaldas non só da Xunta de Galicia, senón das comunidades autónomas. Espero e desexo que o podamos mellorar, que o podemos rectificar e que o podamos poñer en valor nos próximos días. Moitísimas gracias, como saben, seguimos sempre dicindo que se sigan coidando, que ao final é o obxectivo básico e fundamental para falar desta reactivación económica e social que non pode esperar xa moito máis. Moitas grazas. Que preguntas medios de comunicación? Sí, hay preguntas. Buenas tardes. Antena 3 se refiere a las imágenes de servicios de urgencia hospitalarios saturados y la enorme carga de trabajo en los servicios de emergencias 061 y pregunta qué opina de que en el documento de transición hacia la normalidad del Ministerio, dentro del reforzamiento del sistema sanitario, no haya ni una sola referencia a los servicios de emergencia ni a los servicios de urgencia hospitalarios. Intenté decirlo en la exposición. Efectivamente, nos sorprende que desde el punto de vista de evaluar la capacidad sanitaria de una comunidad autónoma se evalúe en primer lugar por provincias. Eso no tiene nada que ver con la capacidad sanitaria concreta que pueda haber en un área sanitaria y ciudadanos de una provincia que acuden al hospital que está en otra provincia. No tiene ningún sentido. Y en segundo lugar, también hemos trasladado que no solamente se han de valorar el volumen de camas instaladas en UCI, el volumen de camas y de capacidad de hospitalización, el volumen de centros de salud, sino de una forma muy específica los servicios de urgencias y de emergencias de una comunidad autónoma, que son claves para la atención inmediata y urgente ante la complicación del COVID-19. Lo hemos visto en toda España y nos sorprende que no esté en el documento que ayer aprobó el Consejo de Ministros. ABC, plantéxase a Xunta reabrir as garderías en maio de acordo coa fase 2 da desescalada? Pois mire, neste momento o documento é tan difuso que nos sorprende que o criterio para abrir as guarderías é si os pais, as nais, teñen traballo ou non teñen traballo. Me imagino que moitos pais e nais que non teñen traballo ou que perderon o traballo ou que van a perder o traballo non estarán de acordo con ese criterio. O que sí vamos é, insisto, a intentar mellorar o documento, se é posible, e o que sí vamos a intentar é que se aclare ese concepto difuso e confuso que é a apertura das garderías infantís. E, por suposto, tamén o vamos a validar cos expertos clínicos do Servicio Galego de Saúde. É dicir, que risco poden ter os rapaces por volver outra vez ás garderías. Esa é a pregunta que lle vamos a facer e en base a esa resposta vamos a tomar a decisión. Pero insisto, esto de decir que ás garderías poden ir os fillos dos pais que teñen traballo e en consecuencia non poden ir os fillos dos pais que non teñen traballo, eu dende logo non estou de acordo con ese criterio. Cadena SER indica que acaba de dicir que a Xunta non avala este plan e pregunta se o vai aplicar en todo caso. E respecto ao plan de escalada, se ve posible, á vista del, a convocatoria das eleccións en xullo. Na exposición de motivos de este longo documento se dice en algún parágrafo que os criterios sanitarios foron consensuados coas comunidades autónomas. Eu teño que dicir que non é certo. E de feito estou pedindo criterios sanitarios claros, criterios de corte, a partir dos cuales un territorio pode pasar dunha fase a outra fase e os comerciantes, a xente dos sectores de restauración, os hoteles, poden ou non abrir. Teñe es unha trascendencia social e económica como para non andar con claroscuros e con criterios a medias desde o punto de vista sanitario. Si todo ten unha relación directa co sector sanitario, que eu comparto, os criterios sanitarios para pasar de unha fase a outra teñen que ser claros e precisos, e os cortes a partir do cual unha comunidade autónoma, un territorio dunha comunidade autónoma pasa de unha fase a outra, teñen que estar expresamente explicitados no documento. Evidentemente que nós sempre cumplimos as normativas estatais, pero a miña obriga é, en primeiro lugar, facer unha valoración dese documento, en segundo lugar, propoñer que este documento sexa modificado, mellorado e consensuado no seno que corresponde, na Conferencia de Presidentes, dado que son os presidentes autonómicos os responsables da sanidade pública e da sanidade no seu conxunto, e en terceiro lugar, me parece que os galegos me obrigan, e eu intento cumprir as miñas obrigas, a dar unha opinión sobre un documento que está cheo de sombras e que ten, na miña opinión, poucas luces. En relación coas eleccións, eu insisto o que dixen fai uns días. Nada cambiou en relación cos días pasados. Son perfectamente consciente que a legislatura finaliza en setembro. Son perfectamente consciente de que cada día que pasa é un día menos para finalizar a legislatura e son perfectamente consciente que as eleccións ten que celebrarse no momento de maior certidumbre sanitaria que poidamos. E cando teña algo que dicir, o direi. Por suposto, os grupos políticos que son os que se presentan ás eleccións, cos que temos a obriga de, antes de tomar ningunha decisión por parte do presidente do Goberno da Xunta de Galicia, ter unha reunión e unha reflexión colectiva entre os grupos políticos que se presentan ás eleccións autonómicas que espero se celebren neste ano 2020. Nós Diario quere saber si proporá formalmente a Pedro Sánchez que a desescalada se faga en Galicia por áreas sanitarias e non por provincias, e se considera posible que se poida desescalar por comarcas. Claro que lle vou a facer, ya a fixen, sorprendentemente non a tiveron en conta. Eu digo porque a maioría dos presidentes autonómicos que estábamos alí pensábamos que isto se iba a ter en conta porque era o que pedimos a maioría deles. Volvo a reiterar, non ten ningún sentido que nunha provincia non se poda pasar a un concello limítrofe da provincia seguinte si teñen a mesma situación epidemiolóxica. Non ten ningún sentido isto. Non ten ningún sentido que un señor de Padrón pode ir a Ortigueira, pero non pode ir a Pontecesures. Eso non entende ninguén, nin dende o punto de vista xeográfico, nin dende o punto de vista de veciñanza, nin dende o punto de vista sanitario, que é a clave. Non ten ningún sentido que si temos un brote nunha zona de Pontevedra, a xente da provincia de Pontevedra poda acudir a moverse en toda a provincia de Pontevedra, pero non poda entrar na provincia de Ourense, onde a situación epidemiolóxica é moito mellor ou mellor incluso que na propia provincia de Pontevedra. Todo este tipo de cuestións administrativas non teñen nada que ver co estudio serolóxico e o virus non entende efectivamente de fronteiras administrativas e moito menos daquelas que se fixaron no século XIX, cando se dividiron as provincias. Sobre o foco que plantexamos está claro, xa o dixemos, o foco son as áreas de saúde e o zoom sobre ese foco temos que dividir o territorio, na miña opinión, en comarcas ou distritos sanitarios que moitas veces coinciden. Por lo tanto, en Ourense, por dar un exemplo, que é unha área sanitaria única, o lóxico é dividir as zonas de Valdeorras, as zonas do Val de Monterrei, Verín, e a cidade e o seu ámbito territorial da cidade. Eso serían tres zooms na provincia de Ourense dentro da mesma área sanitaria. Por lo tanto, os criterios teñen que ser sanitarios e non administrativos. O volvemos a decir, por eso non podemos compartir a filosofía sanitaria de este documento no que se refire á mobilidade e no que se refire aos plantexamentos sanitarios territoriais. Sí, La Voz de Galicia pregunta cuántos test se han hecho hasta ahora en el estudio epidemiológico de la Xunta iniciado la semana pasada y cuántos positivos han aparecido. Nós levamos feitos exactamente, non sei se teño o dato, se non o teño o daremos ao finalizar a reunión. Son test que estamos facendo de forma aleatoria, de acordo cos datos que nos propuxo o Instituto Galego de Estatística, son test epidemiolóxicos de acordo cos test que facilitou o Goberno de España. Por lo tanto, estamos facendo a sistemática epidemiolóxica que nos concretan os epidemiólogos co instrumento que nos facilitou o Goberno de España, que o que mide é si hai relación ou non hai relación co virus dentro das personas que están sometidas a este test. Neste momento estamos avanzando con moita máis velocidade, lóxicamente, no ámbito rural que no ámbito urbano. E, por tanto, a porcentaxe de positivos é unha porcentaxe moi pequena. En todo caso, no ámbito rural xa vimos que si temos máis de 140 concellos sin ningún contaxiado, que isto podía ocurrir. Por eso, insisto, o destino destos test é facer unha enquisa, non un diagnóstico. E eu espero que sexan útiles para esa enquisa. O número de test que fixemos, pretendo dalo posteriormente, porque neste momento, a día, na mañán de hoxe non teño ese dato. Estamos facendo moitos, pero non teño con exactitude os números de test epidemiolóxicos que xa levamos feito. En todo caso, o obxectivo é acabar entre o 8 e o 10 de maio cos 50.000, que é a primeira oleada. Sobre ese estudio epidemiolóxico, El País indica que os colexios médicos están preocupados polos primeiros resultados porque está dando un baixísimo número de positivos e iso quere dicir que a poboación galega está pouco inmunizada. Entón pregunta se teme vostede tamén, segundo eses primeiros resultados, que a desescalada provoque un rebrote grave da pandemia en Galicia. Evidente que si se confirma os datos que levamos arrancados de cos primeiros test, se acredita efectivamente que en Galicia circulou pouco virus. E isto que foi unha excelente noticia para evitar os centenares de mortos que podemos bordear, se convirte nunha noticia que a medio prazo ou a longo prazo é preocupante. Por lo tanto, os problemas de rebrotes de esta pandemia se poden producir, efectivamente, con máis intensidade cando se incrementen os riscos de enfermedades respiratorias. Isto estamos advertidos desde o principio polo Comité Técnico do Servicio Galego de Saúde. Por eso non entendemos que estas fases das que fala o Goberno central se teñan que facer de forma mimética en todos os territorios, entre os que están máis inmunizados igual que os que están menos inmunizados, que se faga do mesmo xeito nas cidades onde hai máis núcleo de población, que se faga no rural onde hai unha enorme dispersión, e por eso botamos en falta estas sombras no documento. Que non teña un tratamento específico o mundo rural é algo que non podemos compartir. Pero sí é certo, insisto, que en Galicia temos un número previsto de inmunizados inferior a outras comunidades autónomas que tuveron número de falecementos e de contaxios de UCIs e de hospitalización moi superior en porcentaxe de población aos que está tendo Galicia. Sobre el estudio, 4 Televisión pregunta si se fían de los test con los que se está realizando y, por otra parte, si echan de menos las franjas de edad en el plan de desescalada. Bueno, nosotros esos test nunca los hemos considerado que son test diagnósticos. Hemos sido censurados por parte de algunas autoridades por decir lo que creíamos que debíamos de decir, que esos test no valen para diagnosticar y que esos test no deberían de ser utilizados en las residencias, como se nos propuso inicialmente. Y por eso su destino no es para hacer un estudio diagnóstico, sino hacer un estudio epidemiológico, que es distinto. Su destino es ver si hay personas que han tenido una relación con el virus, ya sean personas en fase de infección o personas inmunizadas. Y para eso los hemos pretendido, y por eso en contra de los que algunos defendían, que nos planteaban que estábamos rizando el rizo con esos test del gobierno, nosotros siempre hemos defendido que no valían para hacer un diagnóstico fino y exacto. Y efectivamente así lo hemos confirmado. La segunda pregunta... Las franjas de edad en la desescalada. Nosotros, en las franjas de edad en la desescalada tampoco coincidimos. Nos parece que las franjas de edad en los mayores deberían ser de a partir de 70 años y no de 65. Y lo decimos también con criterios sanitarios. Las franjas de edad de 65 hacia adelante, entendemos que debería de subirse la franja de edad de 69 en adelante y de 69 hacia atrás. Es una de las cuestiones que también hemos planteado y creo que tenemos razones sanitarias y razones clínicas para fundar esa franja de edad. Por lo tanto, es una de las cuestiones que tampouco compartimos desde el punto de vista clínico, desde el punto de vista sanitario y desde el punto de vista epidemiológico. Radio Cadena Española indica que la ministra de Trabajo ha condenado a Endesa al cierre y que el PP ha exigido al gobierno dejar sin efecto ese acuerdo de cierre. ¿Sabes si el Grupo Socialista Gallego o el BNG lo han exigido igual? No lo sé, no me consta. Nosotros no estamos de acuerdo con la decisión del Gobierno de España en relación con las centrales térmicas de Endesa en As Pontes ni de Meirama en Cerceda. Y lo hemos dicho y lo hemos vuelto a reiterar. Se ha llegado, parece ser, a un acuerdo entre el Gobierno y las compañías, y entre el Gobierno y algunas organizaciones sindicales, al que nosotros no hemos sido invitados y que nosotros no compartimos. El diario.es formula dos preguntas. La primera, si el estado de alarma se mantiene hasta el 22 de junio, ¿podemos dar por descartada la celebración de elecciones en julio? Y la segunda, ¿por qué la Xunta es la única comunidad que no envía a Sanidad los datos diarios de ingresos en hospitales y UCIs? No sé a qué se refiere esa segunda pregunta, porque si hay una comunidad autónoma que enviamos todos los días desde el principio de los tiempos, todos los datos diarios, incluso cuando no se pedían, que eran los datos de las residencias, que los hacemos públicos y toda la prensa gallega los tiene a su disposición desde el primer día, es Galicia. Y por eso Galicia reclama de forma continuada y constante que se nos dé para todos los españoles los datos de fallecidos en residencias en España. No entiendo por qué se ocultan. No entiendo por qué tenemos que ir a distintas publicaciones como Europa Press, El País, La Voz de Galicia, El Mundo, el ABC, para ver cuántas personas han fallecido en residencias, dado que el gobierno sigue sin dar los datos. Los pide a las comunidades autónomas y después no los comparte. No entendemos esa falta de respeto por los fallecidos en las residencias, por sus familias, por los trabajadores de las residencias y también por las personas que están en estas residencias de tercera edad. Por lo tanto, no entiendo exactamente esa pregunta porque, insisto, la Consellería de Sanidad todos los días por la noche remite los datos al Ministerio de Sanidad. Cuestión distinta es los datos que el Ministerio de Sanidad haga públicos de acuerdo con su sistemática y su metodología. Y en relación con el estado de alarma, yo vuelvo a reiterar, ya me he pronunciado, entiendo que España no se merece 6 semanas de estado de alarma más. No podemos hablar de normalidad cuando estamos en un supuesto de una alarma excepcional y seguir insistiendo en ampliar el estado de alarma, me parece que debemos de reflexionarlo desde el punto de vista de la democracia y desde el punto de vista legal. Y en mi opinión hay fórmulas legales en el ordenamiento jurídico español que amparan cualquier plan de desescalada por razones sanitarias. Hay fórmulas legales sin acudir al estado de alarma. Sobre el tema de las elecciones creo que ya he contestado, no tiene nada que ver una cosa con la otra. Por lo tanto, yo vuelvo a reiterar que esto no forma parte de la agenda de la comunidad autónoma, no puedo decir más veces, no estamos en eso. Si, sobre os datos, Europa Press pregunta por que a Xunta modifica a forma de informar agora e inclúe todos os curados e non só as altas hospitalarias. Estuvemos desde fai tempo intentando concretar que número de personas que aparentemente estaban en domicilio xa estaban dadas de alta. Isto nos levou a revisar a historia clínica de casi 5.000 personas. Onte, por fin, finalizamos a revisión desas historias clínicas e hoxe dimos con exactitude o número de personas que non están dadas de alta e están en domicilio. Eso é o que fixemos onte, que intentamos facelo con maior antelación, pero non é fácil revisar todas e cada unha desas máis de 5.000 historias clínicas que estaban tipificadas como persoa con COVID no domicilio. Pois moitísimos desos, máis de 2.500, eran personas que xa estaban dadas de alta, que había pasado a cuarentena e que neste momento non había ningunha dificultad para dalos de alta e así se fixo. Non hai pois ningún interese máis que dar os datos máis fidedignos posibles. Sí, Galicia Confidencial refírese a que pide traballo leal, cooperación e que di que Sánchez non o escoitou e pregunta que cando vai escoitar a oposición porque denuncian que vostede presentou un principio de plan de desescalada para Galicia sen consultar con eles. E por outra banda, sobre a importancia dos sanitarios, pregúntase como pode haber no Sergas máis de 50 profesionais que son contratados por horas e días e acumulen, en algún caso, 600 contratos. Mire, se hai algunha comunidade autónoma que dende o principio fixo claramente unha aposta por o incremento da contratación de persoal foi ao Servicio Galego de Saúde. Máis de 1000 contratos fixemos dende que empezou a pandemia. Contratos que, na mentras dure o risco de pandemia, vamos a manter. E en segundo lugar, se é unha comunidade autónoma que quería facer unha oferta pública de emprego para non ter que facer contratos temporais de acordo coas listas de contratación pactadas cos sindicatos, foi Galicia, que plantexamos sacar unha oferta pública de emprego de 5.000 plazas sanitarias neste ano 2020 e que non fomos autorizados polo Goberno central para sacar todas as vacantes. E despois do que ocurriu da pandemia, evidentemente, pois xa non houbo ningunha posibilidade de seguir aproximándonos a esta autorización por parte do Goberno central e poder sacar 5.000 prazas. Sobre o tema do Parlamento e das comparecencias e de dar conta ao Parlamento, bueno, eu comprendo que a oposición pois ten que decir o que considere oportuno e hai que, por suposto, sempre respetar o que diga a oposición, sin dúbida, pero me parece que hai realidades que non debemos de desbotar. A primeira realidade é que levamos 7 semanas e eu tiven reunións coa oposición durante 6 semanas. Das 7 semanas de pandemia, durante 6 semanas me reunín coa oposición. Todas as conferencias de presidentes que se finalizan pola mañá teñen unha reunión pola tarde, salvo en dúas ocasións, máis a comparecencia que fixen no pleno do Parlamento. E tamén non convén esquecer que máis da metade do goberno xa compareceu no Parlamento, neste momento está comparecendo un membro do goberno, acaba de comparecer outro membro do goberno esta mañá e incluso o goberno compareceu no Parlamento algúns conselleiros sin ni siquera foran pedidos pola oposición. E por último, reitero, eu vou a comparecer ao Parlamento e espero poder comparecer nos próximos días. É evidente que de forma sorpresiva nos enteramos de que iba a ser presentada a proposta de desescalada no día de hoxe e antes de comparecer no Parlamento, o lóxico é que coñezamos cal é a proposta de desescalada para poder comentala, reflexionala e valorala no Parlamento de Galicia. Sí, finalmente el Correo Gallego se refiere a la denuncia que hace de que el gobierno aprobó el plan de desescalada sin consultar y de espaldas a las autonomías. Y sobre este respecto pregunta si ve posibilidades aún de un gran pacto de reconstrucción a nivel nacional. Ojalá. Ojalá. Pero non sei si o goberno que quere decir que quere un pacto é facer todo o posible para que non o haxa e buscar un culpable de que non haxa ese pacto que o goberno non persigue. Porque é moi sorprendente que o xefe da oposición pois se enterase como calquer cidadán do plan de reactivación económico-social. É moi sorprendente que o xefe da oposición se entere de que o goberno está disposto a seguir pedindo ampliacións do estado de alarma sin que previamente tuvera ningún contacto con ese xefe da oposición coa que se pretende pactar. Non, a min, de momento, o que me dá a sensación é que o goberno quere falar de acordos e de pactos e o que busca é que non haxa ningún acordo nin ningún pacto porque probablemente os socios do goberno non estean de acordo en pactos nin en acordos constitucionais co resto dos partidos políticos e moito menos co partido maioritario da oposición. Pero, en fin, espero equivocarme e espero que todo o que o goberno avanza en contra do pacto poda ser rectificado nos días posteriores e empece a contar co xefe da oposición. Onte, na República Francesa, se presentou a proposta de reactivación económica e social no Parlamento. E aquí, en España, se fixo nunha rolda de prensa na Moncloa. Sin chamar ningún minuto antes, nin pasar un documento ao partido maioritario da oposición. Eso é exactamente o contrario dun pacto. Eso é intentar que non haxa en ningún caso ningún acordo. Non máis nada. Moi ben, pois moitas grazas.